en Abelleira, que é a mellora do camiño de Ventosos, que vai hasta a iglesia parroquial, un camiño que está, bueno, bastante deteriorado e que é moi demandado polos veciños o seu arreglo, e outro que é o acceso que vai desde Tal, desde a parroquia de Tal, a parroquia de Esteiro, que é o camiño de Tras da Costa, que tamén vamos a afrontar, bueno, un camiño bastante largo e vamos a afrontar unha primeira parte con investimento tamén importante. Ademais das melloras viarias, o Concello de Muros traballa tamén o proxecto para a execución da rede primaria de saneamento na parroquia da Velleira. Empezaremos este ano co saneamento na parroquia da Velleira, cunha primeira fase que é a construción da rede primaria na propia parroquia, ao longo da carretera, bueno, da estrada, da C550, é un investimento tamén importante, son cerca de 200.000 euros e leva un bombeo para bombear despois cara a depuradora de Esteiro e bueno, creo que tamén é un hito porque é a primeira vez que se afronta un investimento en saneamento na parroquia da Velleira.